En un bar de Ribeira entraron á punta de coitelo. A reacción do camareiro frustrou o roubo, pero o medo quedoulle no corpo a él e tamén o resto de comerciantes e hostaleiros, porque dende hai un tempo van a roubo por día. Damos cartos da caixa. Era unha persona delgada, media altura, 1,75 m, 1,80 m, encapuchado, solo se lle vían os ollos e a nariz, cun cuchillo. Como nunha película, este último capítulo ata hoxe dunha serie de roubos que xa dura máis do que debería e que non parece ter un final á vista. Vaime pinchar. Entón collín un vaso daqui, onde teño a baixela, e amenaceino. O individuo escapou. Horas antes de tentalo no bar, probaran na librería que está xusto enfronte. Entón cheguin aquí, a porta totalmente rota, pero non chegaron a acceder, porque os veciños sentiron ruido e chamaron á poli. Tamén nesta panadería do centro da vila e no estanco que está ao outro lado da rúa, van a Eito. Rouban tarjetas, van comprar tabaco, compran o que sea, non? Casi todo Ribeira, prácticamente, se non che toca hoxe, tocache mañán. Na calle peatonal que está por aquí, que están os de sempre que das a volta á esquina, que entregaron un paquete, ven tocar a maneta a ver se queda a furgoneta aberta, e que é un que lle roubaron a televisión. Sempre os mesmos en busca. O carto fácil, sí. Saben quen son, ese é o problema. E ainda din, claro, que saliron hora da cárcel, e que culpa temos nós? Máis alá das perdas, o peor é o medo e a frustración que deixan ao seu paso. Nunca me vin sometido a que me amenazaran cun cuchillo, que non era un cuchillo pequeno, era un cuchillo bastante xeitoso. Comerciantes e hostaleiros prevén unha xuntanza para buscar solucións. A primeira teñena clara, fai falta maior presenza policial.